Os pensionistas se manifestaron esta mañá convocados polo sindicato CIGA co fin de loitar por unha pensión digna e que se incremente de acordo coa suba do IPC. Sufrimos a congelación das pensións, pero que agora, a partir de agora, non queremos esa fórmula que eles ten, senón queremos o IPC, que, de feito, cando vas á plaza, cando vas ao supermercado, sube todo o IPC. Pois nós queremos que as nosas pensións, que son os nosos dereitos, que non nos dá nadie, senón que polos anos traballados, según aportaras, según cobras, queremos que sea o IPC. Ese é o que queremos. Moitos xubilados asistiron a esta concentración polo mesmo motivo. A mí protestar contra M. Rajoy e que se vaya xa dunha vez, porque non pode aguantarse isto, nos están tomando pelo. É que é imposible, isto hai que cambiarlo, este país ten que cambiar totalmente porque nos están machacando. Están dicindo, que mira como chove, emesan por nós. Por moito que protestes non hai nada que facer, isto ten que ser, hai que radicalizarse, non hai outra. Que cada ano perdemos o poder adquisitivo e vamos, cada vez vimos peor. A verdade, aparte diso, todo o que se perde, aparte do poder adquisitivo, lo que les suben, lo que les ganan, a ver, unha injusticia total. Que xa estamos fartos, eu penso que xa estamos fartos e por eso estamos a movernos a ver se dunha vez nos fan caso. Penso que non, pero a boa forma é que dunha vez empecemos a mobilizarnos. Pues todos os que estamos aquí somos jubilados e din que o coste da vida está nun 1,1 e nos suben o 0,25, eso é, digamos, un escándalo, non? Cando eles se suben os sueldos como queren e, digamos, a nós non nos deixan pasar do tope dos 2.500 euros. Hai moita xente que non chega aos 1.000 euros aquí na Galiza, non? Pois a min tráeme que coticei toda a vida e agora non só lles basta este goberno con acabar ca xuventud que ten que marchar toda para a migración e agora queren acabar cos xubilados. Queren acabar con os dereitos que nós loitamos por eles e cotizamos por eles toda a vida. Dende a CIGA afirman que as reformas realizadas durante os últimos anos non revisaron o importe nominal das pensións ou executáronse por debaixo da inflación, chegando ao punto en que no ano 2013 o PP eliminou a lei que establecía o IPC como referente.